Que sorte, querida Alba, porque temos bo tempo, creo que estaban agardando para recoller o millo, pero fíxense porque o noso campo cada vez incorpora unha maior tecnoloxía para facilitar todas estas labores e tamén a incorporan aí a estas labores sempre pois moi tediosas da recollida do millo, Alba. Sí, compañeira, bo día, pois aquí me pillades con Fernando en plena faena, pois sembrando o millo, e o estamos a facer, Fernando, cunha tecnoloxía que vos facilita moito a vida, non? Sí, efectivamente é o noso máis mellor ferramenta que temos. Claro, isto vai todo a través dun GPS, que isto facilita tamén que o millo quede ben sembrado. Sí, a parte que aforranse moitas semillas, queda moito mellor sembrado, claro, eso é todo, aforro e sostenibilidade, todo. E aparte así tamén queda o milímetro, non? Que eso tamén asegura que o millo creza ben. Exactamente. Vou abrir por aquí, compañeiros, a ver se podo, axúdame a abrir a porta. Aquí estamos, compañeiros, e claro, isto, esa é a máquina que vai, digamos que o tractor prácticamente vai solo. Sí, con facerlle as beiras de fora, despois prácticamente fai el todo solo. Claro, marcalles aí, non? Digamos, o perímetro, o diámetro da leira, Sí. os regueiros por onde vais sembrar, e despois vais a... Exactamente. Eu fago a primeira mallada e el amarre o gran, a seguntille pos tantas plantas e el boteche tantas plantas por hectárea. Que é o que estamos vendo pola parte de atrás do tractor, non? Vai caendo por aí a semilla. Sí, por eses vai abrindo un regiño e vai no introducindo, bueno, casi milimétricamente, vai no tapando e xa está. Eso tamén o marcas a través do GPS, da tecnoloxía, non? Sí, eu marcolle aquí as semillas que quero sembrar por hectárea. É dicir, isto é cómodo, entre comillas, non? Sí, bastante cómodo, sí. Moito máis que a man. Fernando, dicíamolo, hoxe está desaproveitando que temos un tempo solleiro, retrasouse moito este ano a campaña da semente, non? Sí, algo seguimos con retraso, sí. Ahora, a partir de agora, vai ser, se ven bo tempo a seguido. Pois non quero eu ser quen che estropee o traballo, pero creo que para mañá xa van a empezar a dar auga. Non sei que é mellor, que veña auga ou que non. Como vai ir a campaña, entón? Penso que a partir de agora continuamente, supoño. Pois nada, compañeiros, moitas gracias, Fernando. Imos seguir, que hai que aproveitar o bo tempo. Veña, chao. Oye.